Ola, benvidos e benvidas a esta análise. Hoxe imos facer unha viaxe no tempo para entender un momento que cambiou as regras do xogo na loxística moderna. Situémonos no ano 2012. O comercio electrónico estaba a piques de estoupar, pero os almacéns, seguían ancorados no pasado. Basicamente eran versións máis grandes e ruidosas das fábricas da Revolución Industrial, enormes naves cheas de estantes estáticos. E xusto nese momento, Amazon fai a maior adquisición da súa historia ata data. Puxeron $775 millóns sobre a mesa por unha empresa emerxente chamada Kiva Systems. Moita xente levou as mans á cabeza, non o entendían. Pero claro, non estaban comprando só tecnoloxía nova, estaban reescribendo desde cero como funciona unha cadea de suministro. Imos descubrir como esta aposta esnaquizou problemas loxísticos centenarios e marcou o estándar de eficiencia que hoxe domina o mundo. Moi ben, imos de cheo con isto, porque este dato é unha tolemia. 12 a 22 kilómetros, eso é un medio maratón, e incriblemente esa é a distancia exacta que camiñaba o persoal operario dun almacén tradicional cada único día de traballo. Imaginemos esa fatiga. No modelo antigo, a persoa tiña que navegar por un laberinto interminable de pasillos xigantescos só para coller un cepillo de dentes e despois cruzar toda a nave para recoller un libro. O desplazamento a pé devoraba hasta o 70% da xornada laboral. Basicamente, a maior parte da enerxía humana non ían preparar o pedido, senón no esgotador o acto físico de camiñar kilómetros e kilómetros. A nosa folla de ruta para hoxe é moi clara. Comenzaremos co problema do almacén tradicional. Logo entraremos no paradigma Goods to Person, o cerebro do sistema, ou SGA, o almacenamento automático, a clasificación dinámica e, para rematar, o verdadeiro impacto de todo isto na loxística moderna. Imos a iso. Punto número 1. O problema do almacén tradicional é ese enorme pescozo de botella dos desplazamentos. A principios da década de 2010, co boom do comercio online, depender de persoas camiñando levou o sistema ao colapso absoluto. Preparar un só pedido podía tardar horas. O custo humano era terrible. A xente estaba moi cansada e con ese esgotamento chegaban nos erros. Se fas 20 kilómetros a día, ao final da túa quenda vas coller o produto equivocado do estante. É normal. E o peor de todo, a falta de flexibilidade. Cando chegaba o Nadal e a demanda se disparaba, a única solución era meter a miles de traballadores temporais nesa mesma nave. Un ambiente caótico, ruidoso e sinceramente moi perigoso. Algo tiña que cambiar. E aquí entra o punto 2, o paradigma Goods to Person, unha solución literal de $775 millóns. Ante ese muro inamovible de ineficiencia, eses 775 millóns non foron para instalar cintas transportadoras máis rápidas. Deronlle a volta a tortilla por completo con este concepto, Goods to Person, a mercadoría a persoa. A xenialidade foi invertir a física do edificio. En lugar de forzar a xente a camiñar polo almacén, o almacén móvese e adáptase a xente. O operador queda nunha estación fixa, supercómoda e ergonómica, e o estante enteiro con todos os produtos o que viaxa polo edificio para plantarse xusto diante das súas mans. Maxia pura. E como se fai isto realidade? Pois é como un baile sincronizado xigante. Temos estes robots autónomos, uns anacos de metal increíbles de 145 kilos, que se meten por debaixo dos estantes e os levantan a pulso. Pero o detalle que máis me fascina é como se moven. Non hai carrís ni liñas pintadas. Todo o chan está forrado de códigos QR, como se fose un tabuleiro de xadrez invisible. Estes códigos actúan como un GPS de alta precisión. Así, centos de robots poden cruzarse a toda velocidade, levar o produto, esperar a que a persona o colla e devolver o estante ao fondo da nave sen chocar xamais. Punto número 3. O cerebro, o sistema de xestión de almacéns, ou como orquestrar todo este caos. E isto demostra algo absolutamente crucial. De nada serve o hardware sen un bon software. Sen un cerebro digital, todos eses robots convertiríanse nuns minutos nunha chea de chatarra chocando entre sí. Este software é como o controlador de tráfico aéreo máis sofisticado do mundo, calculando millóns de rutas cada segundo. Se hai atasco nunha zona, cambia a ruta dos robots ao instante. E aínda mellor, imaginemos que entra un pedido superurxente pela web. O sistema pode o poñer literalmente primeiro na cola, facendo que o seu robot adiante os demais, para asegurar que ese paquete saia no seguinte camión. Impresionante, verdad? Imos co 4. Almacenamento e reposición automática, o segredo para maximizar a densidade. Pensemos nas normas de seguridade habituais. Necesitas corredores anchos para que pase a xente, espazo para que xiren las carretillas. Todo iso, loxísticamente falando, é aire valero, espazo tirado ao lixo. Pero, ao sacar as persoas da zona de almacenamento e deixalo todo en mans dos robots, eses corredores xa non fan falta. Podes pegar os estantes uns aos outros. Todo o centro do edificio convértese nun cubo escuro e densísimo de produtos.
Estamos a falar de acadar ata un 50% máis de capacidade de almacenaxe exactamente nos mesmos metros cadrados. Unha auténtica revolución espacial. E grazas a isto, chegamos a un concepto increíble chamado reposición top-off. Basicamente, é o almacén recargándose a sí mesmo cando ninguén mira. Por exemplo, o sistema sabe que hoxe pola noite vai haber un pico de vendas de pilas. Pois ben, durante un martes pola mañá moi tranquilo, os robots van discretamente ás reservas e traen eses produtos cara a primeira liña. Cando chega a tolemia da noite, todo está perfectamente situado e a man. O fluxo non colapsa nunca porque o traballo duro xa se fixo na sombra. Punto número 5. Clasificación ABC dinámica. A arte de adaptarse á demanda no momento. Para entender isto, pensemos na tolemía que son esas 48 horas do Prime Day. De súpeto, uns auriculares normais pasan de venderse pouco a ser o artigo máis buscado do planeta. Antes, este cambio repentino era un pesadelo. Os estoles entraban en pánico, mandaban a la xente correndo coas carretillas para mover pallets enteiros mentras os pedidos xa se acumulaban na pantalla. Unha perda de tempo gravísima e un estrés monumental. Pero con esta tecnoloxía, a maxia reside na predicción. O sistema analiza os clics da xente na web e xa sabe que ven un tsunami de vendas de auriculares antes de que ningún humano se decate. Proactivamente empeza a mover eses estantes cara ás zonas de empaquetado. É un movimento continuo, invisible e fluido. E cando pasan as 48 horas e a febre baixa, os robots silenciosamente volven a guardar os estantes no fondo do almacén. A xeografía do edificio cambia en tempo real para adaptarse aos nosos clics. E chegamos ao punto 6, o impacto logístico moderno, o verdadeiro antes e despois. O que resulta absolutamente abraiante destas cifras é a proba matemática do cambio. Preparar un pedido pasou dunha agonía de 60 a 75 minutos a só 15 minutos de media, e a productividade disparouse a máis de 300 pedidos por hora. Reducir ese tempo de preparación a só 15 minutos é, literalmente, a única razón pola que hoxe podes comprar algo en internet e telo na túa porta o día seguinte. Sen este aforro de tempo crítico e automatizado, o comercio rápido de hoxe simplemente non existiría, sería matemáticamente imposible. O éxito foi tan brutal que a idea estendeuse como a pólvora. As estimaciones din que para finais de 2025 haberá máis de 750.000 robots operando na rede global de Amazon. E a cousa vai a máis. O ecosistema non para de evolucionar con novos modelos como Proteus, que xa traballa no mismo espazo aberto que os humanos en barreiras de seguridade, ou Dixit, un auténtico robot humanoide con brazos e pernas que pode coller caixas e andar por onde as rodas non chegan. Parece ciencia ficción, pero xa está aquí. En resumo, a verdadeira automatización non é só comprar un montón de máquinas, é crear un ecosistema vivo onde o mundo físico e o digital funcionen como un só ente. Vimos como isto eliminou os traballos máis duros e perigosos, multiplicouse espazo e reescribiu o que é posible na logística. E todo este percorrido déixanos cunha reflexión final fascinante. Se a logística de hoxe trata de dominar por completo a interacción perfecta entre robots, inteligencia artificial e persoas, como vai ser a vindeira fronteira da integración entre máquinas e humanos? Aí o deixo. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta análise e ata a próxima.